Tras 5 anos de agarda, a Corporación Outense deu no último pleno a súa aprobación ao proxecto de humanización da Avenida de San Campio. Segundo o rexedor, é unha actuación pola que levaban anos agardando, que suporá a mellora de servizos nunha das principais vías de comunicación da vila. O proxecto, cun custe duns 420.000 euros, será financiado pola Deputación da Coruña. Levábamos anos agardando, posto que foi un proxecto que quedou bloqueado por diversos problemas da Deputación coa empresa no seu momento adxudicataria. Finalmente fomos capaces, entre todos, de desbloquear ese proxecto. Vai a supoñer un investimento nunha das principais rúas da nosa vila de máis de 400.000 euros, que servirá para a mellora de servicio, de saneamento, alumeado e tamén para a reposición do firme tanto da estrada como das beirarrúas. De novo, nós o que queremos é que sexa unha humanización como é debido, unha humanización que sirva para mellorar o atractivo da nosa vila. O rexedor outense confía en que o inicio das obras se realice en breve, para que poidan estar executadas ao longo do presente ano. Xa foi aprobado tamén en pleno na Deputación, no pleno da Deputación, logo aquí. Quedan uns permisos sectoriais, fundamentalmente o permiso de augas de Galicia, que agardamos que non tarde moito, e logo son os tempos tamén de licitación da propia Deputación da Coruña, pero nos agardamos que ao longo deste ano pois estea executada e rematada, claro.